Camiño. Sigo o sol. Atópome co mar. Enigmas. O solpor chégase a un lugar que alberga o que dades, envolto pola auga. Continuando o percorrido polo oeste, xorden sinais integrados no lugar. O tempo e o espacio adquiren unha nova dimensión. Buscar e atopar. As marcas guían as posibilidades das rotas. Amplíanse, tórnanse infinitas. Prolóngase a ollada a través de faros e cons. Un sinal máis cara ao mar inmenso, nunha espiral que abre outras vías.